da Festa de un Mércodo en Verín, a segunda edición que a facemos. Como estades vendo, levamos unha línea de traballo que primeiro moito hacia os cando as épocas normais, Navidad ou despois algunhas épocas onde nós temos menos actividade de nenos, intentamos facer tipo de campañas de premiar os nosos clientes por a fidelidade. Cando chegas a estas épocas de brao, que os nenos están de vacacións, pois intentamos dinamizar un pouco as calles cos nenos, porque creo que é unha parte importante, sobre todo dos que están aquí e dos que veñen de fora, para que teñan un sitio onde estén cómodos e o pasen ben. Esta é unha campaña que empeza hoxe, o 17, ao final é unha campaña de dinamización. Polas compras que realicen os nosos clientes, os nosos estabelecimentos daranlle, os asociados daranlle unhos tickets de entrada. A actividade que se van realizar pois son hinchables, xogos interactivos e xogos enchufables. Temos un total de 16 estacións que estarán por todo Verín. Intentamos explayarnos onde haxa comercios ou zonas que están un poquinho máis separados de cando facemos nosas actividades, que normalmente sempre temos que facer nas plazas principais. Neste caso, pois, a localización serían Praza Maior, Praza da Merced, Praza do Concello, e despois rúas principales, na Luís Espada, Carretera de Castilla, Rúa Diputación, Rúa Montemayor, Pabellón, o sea, ao lado do Pabellón, na Avenida de Sousas, que sempre nos queda aí, que é unha población importante tamén de nenos e de viviendas, que sempre queda un poquinho a desmao, tamén vamos a facer, o sea que desde a asociación facemos un esforzo para poder darlle un pouco de movimento a todo Verín e que haxa movimento de persoas. O calendario de realización empezaríamos, sería para o día 28, empezaríamos ás 11 da mañá hasta 1:30, e despois por a tarde de 5:30 a 8:30. Para participar nestas actividades, como decía antes, teñen que traernos uns tickets. Tenemos aquí na plaza do Concello unha carpa da asociación que abriríamos unha hora antes, o sea, ás 10 da mañá. O que farán os rapaces teñen que traer 3 tickets. Pola mañá serían 5 euros e pola tarde, con 3 tickets, outros 5 euros. Si queren todo o día, baixamos e pomos 7 euros. O motivo de por un precio, eu creo que simbólico para o tamaño da actividade, o precio que hai na actividade, é para que se precie un pouco que as cousas valen diñeiro, que non é coller un ticket e facelo, que ten importancia o que é o de mercar no comercio de Verín, que é unha cousa obligatoria que traigan os tickets, e despois que todo vale diñeiro. Obviamente non o facemos por parte económica, porque non nos resulta, o sea, non, obviamente se botamos números é insignificativo con esta campaña. Pois nada máis, agradecerle a xente a súa colaboración, que sempre está implicado co comercio. Ahora, nestes momentos que sí que estamos pasando momentos duros, xa levamos, pero vemos que hai un pequeno aumento nos negocios, que hai un pequeno aumento de compras no local, e creo que cada vez pues, iremos a... É unha tendencia que parece que está un poquinho máis alá e agradecemos por días. Bueno, quería